O Concello da Pobra organiza un ato festivo para celebrar a recuperación do cruceiro da Praza de Galicia, unha tarefa árdua de recuperación dun símbolo do municipio desaparecido dende hai xa 150 anos. Cogallo de celebrar a recuperación do cruceiro de Entre Rúas situado dende hai séculos na praza de Galicia da Pobra. O Concello organizou unha xornada de festa a celebrar o próximo mércores 14 de agosto. A cita comezará a xoito do na Praza de Galicia, onde haberá música e baile tradicional para celebrar a recuperación desta peza patrimonial perdida dende hai 150 anos. O traballo de recuperación foi arduo. O Concello comezou no 2002 a realizalo, retomándose hai un par de anos. Foron atopadas varias pezas grazas á colaboración veciñal. Así recuperouse a cruz e a imaxe da virse, que datan do século XVII. Falta por recuperar a imase de Santiago do século XVI que se atopa nunha vivenda particular. O escultor Juan Cabezaquiles foi o encargado de reconstruir o cruceiro coas pezas atopadas e outras novas. Así o explica o funcionario municipal e historiador Antonio González, un dos impulsores desta de recuperación. Fai un ano e medio se fixeron previsións orzamentarias nos orzamentos para poder desarrollar isto. Para comentar ao alcalde que máis eh, non son tanto cuestións técnicas como, como do outro tipo. Decirvos, en todo caso, eu estou aquí intervindo non como director, sino como funcionario que no seu momento fixo o proxecto para recuperar esta peza. A iniciativa xurdiu porque, por un lado, había datos históricos en, en distintos documentos desde o século XVI que na Praza do Cruzeiro, como se chamaba antiguamente, a actual Praza de Galicia, pois existía un ben deste tipo, se perdera, se perdeu eh en 1878, eh que e desde aquel momento se lle perderán, se lle perderan as pistas. Gracias á colaboración dos veciños que empezaron a chegar ao museo dicindo, "Oye que, tope, que aquí na miña casa hai un Santiago de pedra amontado nunha columna, que viña dun cruceiro. Olle, que fixe un desescombro cando fixen a casa e me aparece no no chan os restos dunha columna e dun capitel. Olle, que hai un xardín parroquial en este caso, un cementerio parroquial que ten restos dunha cruz e dunha imaxen que non sabemos de ben. Eso nos foi permitindo que o que eran simplemente referencias históricas de asistencia dun cruceiro e non sabíamos nada máis, se puderan ir recuperando os fragmentos eh, desas pezas e co tempo chegar a conclusión de que pertencían a un, a un conxunto. O alcalde da Pobra, Xosé Lois Piñeiro, destacou a importancia de recuperar este emblemático cruceiro que separaba o Caramiñal e a Pobra do Deán. O resedor Pobren se agradeceu a dedicación de Antonio González e destacou que o Concello traballa na recuperación do patrimonio e a historia do municipio. E, en primeiro lugar, pois, pues eso, darles gracias a Antonio por este preocupación que ten a iniciativa política importante. E podes ter moi boas intencións como político e como política, pero se si non te apoyas en persoas técnicas, en persoas que coñecen cada un dos ámbitos, pois pues, eh, moi curtos poden ser os objetivos que te marques, os horizontes eh, que te marques na túa política. Por lo tanto, escoitar a xente que coñece o noso patrimonio, a nosa cultura, neste caso foi Antonio, noutros casos hai outras persoas, nos levaron a esta decisión final de recuperar esta peza, parte solamente, por desgracia, o resto de reconstrucción, pero, bueno, en parte está ben así porque é un elemento singular, é unha singularidade en sí misma que é esa o esforzo neste caso dun concello por recuperar parte do seu patrimonio e reconstruílo para os seus veciños e veciñas para o seu desfrute. É unha iniciativa que vai encaminhada nunha liña política clara de recuperación e posta en valor do noso patrimonio. Non é nin a primeira que facemos, ainda que sí, ao final foi a primeira en estar rematada, me refiro ao cruceiro de Abuindo, que xa falaremos, de San Isidro, que empezou antes, pero todavía non, non se rematou a súa recuperación. Seguiremos eh, ponendo en valor os nosos cruceiros e, e outras, eh, outros elementos patrimoniais e daremos algunha noticia ao largo destos de, de meses de importancia tamén para isto. Para coñecer mellor a historia do cruceiro e boa parte da historia da pobra, o Mércores, tra a primeira celebración, realizarás unha conferencia coloquio no Museo Vallinclán a partir das nove da tarde. O cruceiro entre vilas, Na que intervirá Antonio González Millán falando dos avatares da historia, e o escultor Juan Cabeza explicará o proceso recuperador. A sesión será ilustrada con fotografías de todo o proceso. Reportase de Abelardo Soler.